A Xunta de Goberno da Deputación de Lugo aprobou o pasado venres as novas contratacións en materia de novas tecnoloxías, coas que a Deputación aforrará aos concellos 1,5 millóns de euros ao asumir os servizos de banda longa e de asesoramento tecnolóxico continuo. Este último trátase dun centro que se sitúa na Praza de San Marcos, reforzando o labor do persoal provincial centrado nas novas tecnoloxías, que prestará servizo a custe cero aos concellos e á Deputación durante as 24 horas do día os 365 días do ano. É dicir, chamando ao teléfono 982 28 0263 en calquero momento, o persoal especializado resolverá dúbidas sobre o funcionamento da administración electrónica ou sobre os portais web, e ata prestará asesoramento para a realización de calquera contratación tecnolóxica que queiran levar a cabo os municipios co fin de buscar as opcións máis ventaxosas. O Servizo de Asesoramento Tecnolóxico Continuo ten un orzamento de 235.000 euros, tamén confinanciados nun 70% con fondos europeos do Innovate. Por outra banda, contarán coas vantaxes da contratación de novas tecnoloxías, as conexións a internet de todas as dependencias provinciais e as 46 casas consistoriais dos municipios que se sumaron no 2011 ao plan de extensión de banda longa enmarcado no Innovate, entre as que se atopan o concello de Chantada, Carballedo e Taboada. A institución provincial logra aforrar o 40%, porque nun só prego leva este servizo tanto aos concellos como a todos os edificios dependentes da Deputación. Antes existían varias contratacións que encarecían este servizo porque incrementan o tempo de prestación de internet a 2 anos, é dicir, o dobre, e porque aumenta a súa calidade acadando os 100 megas con dependencia das condicións orográficas da zona. Todo isto con máis de 1,2 millóns de euros, dos cales o 70% son fondos europeos. Isto permitirá aos veciños dos municipios sumados ao Programa Tecnolóxico Provincial seguir realizando 154 trámites coa Administración, así como manter os seus novos portais web.